Bueno, pues muy bo día a todas e a todos. Grazas a acompañarnos nesta xornada especial, sempre especial cando presentamos a programación dun dos eventos máis importantes dos que se celebran en todo o longo do ano, que son as festas de San Telmo. Un pouco conscientes desa importancia e da trascendencia das mesmas, lembro que no ano 2015, recén chegados ao goberno, as primeiras decisións que tomamos era que estas festas, obviamente, as tiña que organizar o Concello. Era o procedente e era o que, ademais, pois tamén daba cobertura pola legalidade e a seguridade xurídica administrativa. Pero tamén o fixemos con unha segunda intención, e era que, dentro da organización municipal, era o primeiro paso cara a transformar a celebración desta festa. Bueno, despois xa tivemos a oportunidade de celebrar un San Telmo, despois voltamos no ano 19 e no ano 19 pois materializamos aquela intención de ir transformando a celebración desta festividade. E o fixemos baixo uns parámetros que nos entendíamos que eran necesarios. Unha festa que, como ben dixeron os compañeiros e as compañeras que me precederon no uso da palabra, vai moito máis alá da mera celebración, da mera festividade, porque nunha cidade histórica como Tui, unha celebración deste tipo ten unha connotación, efectivamente, no desenvolvemento económico e social da cidade. E debe ser, e ten que ser un exponente claro da importante riqueza patrimonial e cultural que ao largo dos séculos foi atesorando esta cidade e as súas xentes. E nese senso entendíamos que esta tiña que ser unha celebración, unha festa, sobre todo, tamén, en principio, plural. Plural en canto a celebración dos espacios nos que celebrarse. Afortunadamente, esta cidade ten moitísimos espazos con altísima riqueza patrimonial e histórica e tamén de tipo medioambiental, e, por lo tanto, a celebración de San Telmo tamén tiña que ser unha posta en valor desos espacios. E dai que estendemos a celebración dos distintos eventos a distintos ámbitos desta cidade. Certo que este ano moitos deses espazos, algún deles emblemático, como o Paseo da Corredoira, se atopa en obras, pero sabemos que son obras necesarias para seguir transformando esta cidade e pola en valor, especialmente o ámbito do seu conxunto e do seu patrimonio histórico. E, por lo tanto, nese senso, a pesar dos inconvenientes que sempre xeran as obras, eu creo que temos que ser comprensibles e, unha vez rematadas, obviamente tamén estes espazos axudarán a que esta festividade, a celebración desta festividade e os eventos que se fan nela, luzcan moitísimo máis. Debía ser tamén unha celebración diversa en canto ás manifestacións culturais, porque o que si teñamos claro é que tamén a festividade de San Telmo, a celebración deste evento, tiña que ser un exponente claro da riqueza cultural que hai no noso Concello, dar cabida a estas diversas manifestacións culturais, que son moi plurais, aos seus promotores, que tamén, afortunadamente, temos moitos e, por lo tanto, debían ter cabida. A min me fai moitísima ilusión, e como falamos algunha vez, o certamen de bandas de gaitas que se vai a celebrar o sábado no espazo ferial, e teño a plena convicción que a implicación de todos se vai convertir nun evento que posiblemente poida crear un certo carácter de internacionalidade. Esa é a nosa intención. E temos que facer unha aposta moi decidida por eso. Igual que temos que facer unha aposta moi decidida por darlle cabida a todas aquelas persoas que comezan, aqueles grupos que nos decimos emerxentes, obviamente tamén temos que darlle oportunidade, porque moitos ou algúns dos grupos emerxentes que xa pasaron por aquí noutras edicións, agora empezan a ser referentes en diversos ámbitos da cultura, da música, e, por lo tanto, eso tamén nos enche de orgullo. Temos que consolidar tamén tradicións vinculadas á celebración destas festas, como pode ser para as provas deportivas, para a Feira Cabalar. Lembro que no ano pasado o Faro de Vigo, a Feira Cabalar de San Telmo foi titular no Faro de Vigo, e
e falaba da festa acabada de San Telmo, como Tui se convertía na capitalidade do mundo ecuestre, non? E iso pois tamén nos encheu de satisfacción. Consolidar tamén aqueles eventos relacionados con algo que nos define moito, como é a energía e a gastronomía. Por tanto, pois tamén, desde punto de vista, pois a celebración de Viños da Raya, que non é unha feira do viño ao uso, senón que é unha celebración de un evento moi singular. Eu creo que esa singularidade tronca perfectamente con este carácter especial que ten a celebración desta festa, pois tamén estes eventos deben ter cabida. Non podemos olvidar que máis alá das nosas conviccións e das nosas creencias, pois esta festividade tamén ten un ámbito de celebración, pois como non religioso, e obviamente pois tamén ten a súa cabida e a súa expresión. Por todo isto, eu creo que estamos diante dunha celebración moi especial. Nos temos a responsabilidade de seguir traballando pois para mellorar este evento, e clave é, pois, obviamente, pois, como non, a dirección política, a participación de todo o trato social, e non me quero olvidar pois, tamén do conxunto dos traballadores e traballadoras do Concello de Tui, dos técnicos, dos administrativos e as administrativas que nestes días están traballando moitísimo e facendo moitas horas para sacar adiante as contratacións. Realmente, pois, todo este, non pode ser outro xeito, pois, axustado ao que é a tramitación administrativa, e deles tamén é o mérito de que hoxe pois, temos aquí presentando pois, este programa, que ao final, e isto tamén temos que deixarlo claro e polo riba da mesa, obedece tamén a cuestión de sostenibilidade económica, porque a nosa programación tamén está condicionada por recursos financeiros que o Concello de Tui poder destinar a unha celebración como esta, que ademais pois, cada ano vai crecendo máis. Hai moitas dificultades porque os cachés dos artistas, dos grupos, subiu moitísimo nestes últimos anos, e iso de alguna forma pois, tamén condiciona a programación. Non podemos ser alleos a esa realidade, e temos que facemos todos un esforzo financiero importante, e por lo tanto pois, a programación tamén ten que responder a esa realidade. Estamos pois, tamén en un esforzo financiero, eu creo que é razonable, porque como administración pois, temos tamén obviamente que atender a outros moitos servicios públicos prioritarios e necesarios. Por lo tanto, eu creo que pois amosar a miña satisfacción, a satisfacción do conxunto dos compañeiros e compañeiras do equipo de goberno, e eu creo que conseguimos pois, ampliar unha programación que máis, pero que vai a gustar moito aos tudenses e as tudenses, e tamén ás moitas persoas que estou plenamente convencido de que estes días de abril, que ademais San Telmo ten esa casuística que comeza pois, o remate da Semana Santa, se van a acercar hasta Tui. Si tomamos como referencia o índice de turistas e de peregrinos que visitaron esta cidade no primeiro trimestre deste ano, que son os máis altos desde que se teñen contabilizadas estas secuencias, os máis altos da historia, pois eu creo que se sigue esa tendencia, pois vai haber tamén muitísimo turismo eses días nesta cidade, e obviamente non pode ser como non pois un reclamo máis. Por a miña banda, pois nada máis, e agora pois queda a disposición das persoas que hoxe representan os medios de comunicación, pois se queren facer unha pregunta sobre